Pobra do Caramiñal para participar un ano máis na carreira popular Concello da Pobra do Caramiñal, cun percorrido de 2 voltas ata completar unha distancia de 8 km, onde intentarei mellorar o tempo do ano pasado, que é de 28:51, se non me equivoco. Tamén é a primeira das probas das 4 que hai que facer do circuito Barbanzarosa, no cal tamén volvo a estar anotado. Veremos como quedamos na clasificación. Hoxe vai estar complicado, ademais está soplando aire. Levo uns días aí medios festivos, entonces é posible que acuse o cansancio, así que a ver que tal sai. Vamos prepararnos para sair xa e cantar un pouco. Dúas voltas de prácticamente 4 kilómetros. Preparados. Saída. Villa en la Pois ata aquí o que foi a carreira popular da Pobra do Caramiñal, con vitoria para Alejandro Fernández en 23 minutos e 55 segundos e Isabel Caeiro en 29 minutos e 40 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 24 e noveno da categoría, con un tempo de 28 minutos e 21 segundos, a un ritmo de 3,35 km. Os obxectivos cumpridos, mellorei o tempo do ano pasado en 30 segundos xustos, e as sensacións foron moi boas, sen acusar o cansancio polos días da festa que tiven antes, a pesar de que o día non acompañaba moito para correr polo vento que estaba facendo, xa que había ráfagas que prácticamente te freaban do todo. En canto á clasificación do circuito, vai estar moi complicado, xa que polas miñas contas vou 11º da xeral e 5º da categoría, e na seguinte proba aínda te podes anotar ao circuito, polo que poden aparecer máis rivais. Teríanme que sair moi ben as 3 probas que quedan, e igual con moita sorte
podo pelexar polo terceiro da categoría, pero moi difícil. Como sempre neste circuito, moitísimo nivel. O percorrido moi rápido a 2 voltas, onde o único que che rompe os ritmos son un cambio de sentido nuns conos e un par de xiros algo pechados. O resto do percorrido moi propicio para correr. A meta está en distinto lugar que a saída, xa que en vez de acabar na rúa, entramos na praza para chegar á meta. A distancia polo reloxo foi de 7,9 km. O prezo por participar foi de 20 euros para as 4 probas do circuito ou de 6 euros para participar só nesta proba. Os puntos positivos, pois, zona para aparcar preto, avituallamento final completo, servizo de masaxista, sei que había duchas porque escoitei algo por megafonía, pero non sei onde, e agasallo desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois no regulamento fai falta especificar se hai duchas e localización, ou polo menos eu non atopei esta información. Sigo pensando que fai falta avituallamento intermedio, non para min, que casi nunca bebo, pero sei que pode facer falta. E a hora da proba, sendo agosto, pois penso que é bastante tarde, xa que ás 11:30 vai bastante calor, aínda que este ano tiñamos o forte vento para refrescarnos. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.